e máis eu imos falar dun tema que, ainda que moitas veces vese desde unha perspectiva positiva, ten implicacións negativas que non podemos pasar por alto. A masificación turística en Galiza. A saturación das infraestructuras, a xentrificación, o deterioro do medio ambiente e do patrimonio cultural, a pérdida da identidade e da autenticidade local, son só algúns dos efectos adversos deste fenómeno. Para comezar, a afluencia masiva de turistas pon a proba as infraestructuras locais. Nas tempadas altas de turismo, a concentración masiva de xente supón un problema especialmente para a xente que é residente nesas zonas. Por exemplo, isto provoca colapsos nas entradas e saídas preto das zonas turísticas, nos aparcadoiros ou nas rúas, aumentando a dificultade para desplazarse pola zona. Tamén hai desabastecementos nos supermercados e comercios locais, e mesmo saturación nas instalacións sanitarias e na atención médica. Nos, no noso caso particular de Pontedeume, notamos demasiada afluencia de turismo no verán en relación ás infraestructuras das que dispoñemos, como as estradas ou o transporte público. Por exemplo, no centro histórico, as rúas énchense de xente, dificultando a circulación. Ademais, os comercios máis céntricos, como os bares, aproveitan esta afluencia de xente para subir os prezos das consumicións e limitar certos pratos ou bebidas exclusivamente para estas tempadas altas, perxudicando tamén aos residentes. Durante os meses de verán, a nosa vila pode chegar a recibir máis de 100.000 turistas, unha cifra que supera con creces a súa poboación multiplicándoa por 10. En Ares e Cabanas, por exemplo, o Concello viuse obrigado a delimitar zonas de aparcadoiro só para residentes, porque debido á masificación, en moitos casos resultaba imposible poder aparcar preto das súas vivendas. Para seguir, o turismo masivo contribúe á xentrificación de moitas áreas urbanas e costeiras en Galiza. En cidades como a Coruña, Vigo ou Santiago, o aumento dos prezos dos alugueiros e das vivendas afecta principalmente aos residentes locais, que non poden permitirse vivir nos seus propios barrios. Este fenómeno pode ter consecuencias negativas como a perda de identidade e a expulsión de vecinos tradicionais, que se ven obrigados a abandonar os seus fogares por mor do encarecemento da vivenda. No último lustro, os prezos do alugueiro en Pontedeume subiron un 15% debido á demanda xerada polo turismo, e tamén provocou limitacións ao acceso a unha vivenda residencial. Isto fixo que moitas persoas de renda media e baixa se visen obrigadas a trasladarse a outras vilas ou ao interior por dúas causas fundamentais. Ou ben porque son contraban alugueres de setembro a xuño, isto é, porque é a tempada escolar, ou ben porque deben desembolsar no aluguer dos meses de verán unha cantidade moito máis alta que non se pode permitir. Para seguir, Galicia é coñecida pola súa beleza natural e está sendo cada vez máis visitada por turistas nacionais e internacionais. Isto está xerando un dano considerable aos seus ecosistemas, especialmente nos sitios como as Rías Baixas, as Illas Cíes ou a Costa da Morte. O número de visitantes nestes destinos está a aumentar ano tras ano, o que incrementa a presión sobre o medio ambiente. O Parque Natural das Fragas do Eume, unha das maiores bosques atlánticos da península, está a sufrir tamén presión polo aumento das visitas. En moitas ocasións, as sendas de acceso e as zonas de baño están sobreutilizadas, o que incrementa a pegada ecolóxica do turismo. Por último, pero non menos importante, a medida que o turismo masivo medra, algunhas das tradicións e costumes locais poden diluirse. As comunidades vense presionadas a adaptarse ás expectativas dos turistas, o que pode derivar na perda de autenticidade cultural e lingüística. Cantas veces non se escoitan críticas porque na Galiza as indicacións ou a información turística se ofrece en galego? Neste sentido, en localidades como Cebreiro ou Santiago de Compostela, a sobreexplotación do turismo levou a homoxeneización do entorno, coa proliferación de tendas e restaurantes destinados exclusivamente aos turistas, que non reflicten a verdadeira esencia do lugar. E ata aquí os nosos argumentos. Moitas gracias. Estas melloras veñen da man dos ingresos que ven do turismo. Boas, eu son Gabriel, dos Botelleiras, e veño a argumentar en contra desta idea que estamos a tratar. Dita idea parecenos contraproducente,
puesto que o turismo nos ofrece multitude de métodos para rentabilizar pola beleza natural do noso medio, e tamén unha multitude de vantaxes que non van só únicamente en relación cos negocios. Como comezo, temos o tema dos ingresos. O gasto medio do turista chega aos 170 euros. Isto é unha cifra moi importante, se temos en conta os 8,2 millóns de turistas que visitaron a nosa terra o ano pasado, cantidade que medrou por enriba da media. En 2024, o sector turístico en Galicia creceu un 6,6% dos ingresos. Isto son unhas cifras moi favorables para a nosa economía. Este incremento turístico xenerou uns 413 millóns de euros soamente no sector hosteleiro. Por esta parte, as entidades hosteleiras registraron moi boas cifras no que levamos de ano, superando e registrando un incremento do 3,3% nos viaxeiros e 1,7% nas noites que se pasan. Neste tempo, tamén superamos a cifra de 12 millóns de euros recaudados, superando así as cifras pre-pandemia e de anos anteriores. Tamén cabe recalcar que o 13,5% do PIB en Galicia actualmente pertence a este sector. Esta cifra é astronómica e para este ano se espera que suba un 1,7%. Os ingresos son un motivo de peso para apoiar o turismo a gran escala, porque este impulsa enormemente a economía, pero non todos os motivos teñen que ver cos ingresos. Tamén hai beneficios que recaen directamente nos traballadores. Estes supón unha gran porcentaxe de postos. Con case 80.000 postos de traballo, o sector do empleo turístico medrou un 2,9% respecto ao ano pasado. Este crecemento apoia directamente a poboación, posto que moitos traballadores optaron por dedicarse ou invertir neste sector. O certo é que, ademais de prazas fixas, este crea moitos postos de traballo novos na época de maior demanda laboral. Esta época tamén coincide co tempo de vacacións dos estudantes. Isto permite darlle unha oportunidade de emprego neste tempo libre, posto que este sector non ten unha gran necesidade de experiencia previa, a diferencia de outros. Isto crea unha reducción de desemprego estacional, beneficios para os estudantes. En relación con os novos traballadores, crea postos de traballo no que estes poden optar por comenzar a traballar, xa que traballar en certos sectores é complicado, mentras estudas debido á mala experiencia laboral. Este sector tamén fai que o noso goberno aposte por mellorar nas infraestructuras, e isto nos beneficia enormemente. Esta inversión non só recae nos turistas, senón tamén nos residentes, e isto nos leva á estrategia de turismo en Galicia. O plan de inversión actual de cara ao 2030, composto por 64 medidas, ten como obxectivo o aproveitamento e o potencial da nosa comunidade de forma sostible. Este tamén contribúe a mellorar novos postos de traballo e a fomentar a creación de negocio. O noso director de turismo de Galicia, Xosé Merelles, afirma que avanza a futura estrategia de turismo de Galicia do ano 2030 e pondrá o foco nos residentes e na sostenibilidade integral deste destino. De feito, o presidente insistiu na necesidade de seguir reivindicando a Galicia como unha terra poseedora e rechazou aqueles discursos que mandan mensaxes negativos sobre un sector tan importante que representa na comunidade máis do 10% do PIB. Estas medidas van da man da sostenibilidade e do cuidado do medio no que vivimos. Este plan fomentará o uso de diferentes medios de transporte blandos, como a bicicleta ou caminar, e a mobilidade eléctrica, para conectar os grandes nodos de transporte e recursos turísticos. O certo é que a sostenibilidade é unha parte fundamental deste plan. Por isto, un tercio da inversión deste vai ir para a conservación do entorno e a sostenibilidade. Tamén apoia a cultura da zona e as festas e as tradicións nos que temos dándolles visibilidade cara a xente de fora, logrando así que a nosa cultura sea coñecida. En definitiva, esta estrategia reforzará a Galicia como un destino sostible. Todo isto mellorará as boas condicións relacionadas co turismo, as cuales xa disfrutamos os que somos de aquí. Moitas gracias. O equipo contrario argumentou que o turismo en Galicia é unha gran fonte de emprego, é certo, pero non sempre se pode ignorar o benestar dos residentes. Debe ser a prioridade. Investir en mellorar as infraestructuras que crean un turismo
sostile pode beneficiar tanto os residentes como os turistas. Segundo os CELTUR, no 2004 aumentou un 16% o número de peregrins, o que provocou limitacións no acceso ás praias conectadas co Camiño de Santiago a propia cidade. Nós tamén consideramos que o argumento que o turismo xera emprego nas áreas afectadas é válido, pero a longo prazo pode haber unha exclusión social dos propios galegos. A vivenda debe ser accesible para todos, tanto residentes como turistas. Para preservar a cohesión social, un turismo descontrolado pode convertirse en un factor de división entre os residentes e visitantes. Nalgúns barrios de Santiago, como o casco histórico, os alugueiros aumentaron máis de un 30% nos últimos 5 anos, debido ao aumento do turismo, o que obrigou a moitos residentes a trasladarse a outras áreas. Con estes argumentos desmontados polo equipo contrario, creo que debería ser bastante clara a resposta cando pregunten se a masificación turística en Galicia é un problema. Hola, soy Manuel Blanco. Hoxe vou facer a refutación sobre os meus compañeiros que están a favor. Como ti me dixeches, o que ti chamas efectos adversos tamén ten unha serie de solucións. Como, por exemplo, unha refutación do aforo que basicamente sería poñer, por exemplo, como un prezo como en cidades como Roma, para que teñas que pagar unha certa cantidad de diñeiro para poder acceder a certas zonas e así encontrar un pouco máis o aforo descontrolado, aunque non sea unha medida moi eficaz, sí que é bastante factible de facer, sobre todo porque é bastante viable. Ademais, o encarecemento da vivenda dáse en toda España. Ese dato non ten tanto valor para xustificalo, como ben dís, basado no turismo. En zonas como Madrid ou Barcelona tamén hai unha alta demanda de vivenda, un alto encarecemento, pero non por o turismo, senón por a cantidad de xente que quere traballar. Ti consideras que traballar, por exemplo, turismo? Non. É xente que simplemente se quere quedar aí para traballar e tener un futuro mellor e así construir unha vida. Non está ben, pero claro, é a lei de oferta e demanda, todos somos persoas, todos queremos gañar certo dineiro. Ese simplemente non é culpa do turismo, é culpa da xente que ten os negocios que queren ter unha certa rentabilidade por o simple feito de que ven moita xente, e como ven moita xente, eles queren gañar un dineiro, porque eles se ganan a vida facendo isto. Non é iso? Vale. A adaptación das festas, como ben ti dís, non ten por que ser así. Os turistas o que buscan é ver como ver a nosa cultura tal e como é. O adaptar as festas non ten moito sentido. Simplemente. Eles queren ver como foi Galicia, as nosas tradicións. Eles simplemente veñen a coñecer o mundo, porque senón, cal é o sentido para viaxar a coñecer o mundo se ese mundo que xa conoces, que xa coñeces, é igual que o que tiña, por así decirlo, na tua propia casa. Pero, como pode un lugar manter a súa autenticidade en campo cando é mantido en masa por turistas todos os anos? Como pode manter gracias aos residentes a inversión que teñen eles por preservar a nosa cultura. Porque é moi importante preservala, aunque, ademais, con ese diñeiro que ganan os turistas, é máis fácil poder manter todo iso. Ademais, como ben ti dís, hai un aumento de tráfico, pero non é tanto algo malo, senón que tamén inverten na infraestructura, e así inverten na inversión pública do goberno. É dicir, que gañamos todos. Temos mellores carreteras, mellores estradas, mellores autopistas, como por exemplo. E así é onde gañamos todo, porque así temos nosotros unha mellor calidad de vida e unos servicios de calidad maiores.
Ademais, ti, como ben dis, en la presentación falaches bastante sobre Pontedeume, que Galicia, sí, pero un caso que a lo mellor é moi concreto e moi específico que a ti a lo mellor te beneficia para seguir dicindo. E bueno, aquí está a miña refutación, moitas grazas por verme. Podo comenzar? Sí, cando queiras, xa dou. Consideramos pouco acertado dicir que o turismo axuda a manter vivas as tradicións, porque a adaptación excesiva dos costumes aos gustos turísticos xera unha distorsión de identidade local. O desafío é equilibrar o turismo coa conservación das tradicións. A verdadeira identidade dos lugares debería ser tamén un atractivo turístico e así preservarse para que tanto residentes como os visitantes poidan experimentar a vila tal como é. Despois disto, vou-vos preguntar unha cousa. Se non podemos ser nós na nosa terra, onde poderemos ser? Claro, pero o que eu digo, o meu punto, é que ti podes manter a tradición e manter a cantidad de turistas. Non significa que sea algo malo. Ti simplemente me estás dando a razón a mí. Eu creo que defendes que os turistas non poden chegar a distorsionar a identidade local, non? Pero en varios casos xa pasou. Por exemplo, as capitais e todas as cidades importantes teñen moitos máis establecementos dedicados ao turismo. Non lo ves así, simplemente unha gran cidade que se está expandendo hacia moitos máis sectores. Como, por exemplo, tamén hai máis oficinas, non ten por que ser algo malo se se mantén o seu casco histórico, o seu encanto a certas cidades, como, por exemplo, de Compostela, se mantén a catedral. Tamén un punto de interese, pero se mantendo todo o casco antigo que pertence á nosa tradición. O caso é que, como xa dicimos, este turismo non é controlado, senón masificado, o que pode, como xa dixen, ser un problema. Non teño máis nada que dicir. Recordamos que o equipo contrata un pequeno aviso porque as preguntas só poden ser de mínimo 15 segundos. Pero bueno, conste que... Perdón, de máximo 15 segundos. Pero bueno, conste que non contan para nada ata o momento no que chegades a 3 avisos. Así que simplemente que teñades un ollo. Así que ahora sorte o segundo refutador. Sí, cando queiras. Boas, San Xavier. Quería falar da nosa segunda refutación do que dixeron os nosos compañeros. Quería empezar polo feito das tradicións, que eles ben decían que con a chegada de turistas se perdían as tradicións e incluso se podían transformar para agradarlos, transformar os nosos cascos históricos ao que máis lle gustaran a eles. Eu quero decir que para min sería o contrario. Cantos máis turistas veñen, máis os hosteleiros, os dos bares e todos eles queren reforzar esa cultura para que veñan máis turistas, xa que é o que eles chaman. Por exemplo, se podo contar unha historia, o meu avó tiña un bar e el, cando viñan as épocas de verán, os turistas, o que facía era mantiña os prezos para que viñeran a comprar a súa zoa, decoraba todo o lugar e incluso a toda a rúa para que se acercaran a esa zona, vender máis, reforzar toda a zona dos súas temas, da súa cultura, e que tiveran ganas de volver ao ano seguinte. Tamén, eles falaron do prezo das vivendas, que podía afectar aos propios habitantes e non aos turistas. Eu quero dicir que parece que Pero
considero que somos dous, porque reforzamos a nosotros mesmos, porque tamén a xente que vive ali vai ver a cultura que se ve da súa zona, mas tamén os turistas, que son chamados a ver esa propia cultura. Entón, os dous collen a nosa cultura, e o que nos interesa, claro. Bueno, eso, vou seguir. O prezo das vivendas para os turistas. Quero dicir que, en verdad, non sube tanto, e que aos propios lugareños da zona non lles afecta tanto, porque viven xa ali. Eles queren facer uns lugares específicos para reunir a todos esos turistas, non de maneiras desmesuradas ni nada. Queren atraelos en puntos específicos sen aumentar todos os precios das vivendas das zonas. O sea, non lles acabaría de afectar. Bueno, se tenéis alguna pregunta máis? Bueno, pois hasta aquí. Pois hasta aquí a nosa refutación. Podo comezar? Sí, cando ti queiras. Moi boas, son Martín. Quero rematar este debate coa miña conclusión e máis do resto do equipo. O primeiro punto que quero tratar é sobre a saturación nas infraestructuras nos bares e demais. Consideramos que isto é un pouco recíproco, como quen di. Canto máis xente ven, máis diñeiro depositan nos lugares. Entón, se o dono do bar, por exemplo, recibe máis diñeiro, tamén ten máis diñeiro para ampliar o plantel. Non sei se me explico. Se ti tes 3 camareros, un que ten na terraza e outros 2 que están dentro, se ti recibes máis xente, entón necesitas máis plantel. Pero esa xente, ao deixar máis diñeiro, está favorecendo a que teñas máis camareiros, podas ampliar a tua terraza e demais. Entón, isto tamén favorece ao xénero de traballo. Quero tamén tratar un terceiro punto tamén, que é o prezo das vivendas. Comentaxedes que, en parte por culpa da xente que vende en verano e demais, subía moito o prezo das vivendas. Pero isto non é todo por culpa da xente que ven en verano. Básicamente tamén por parte da inflación, é dicir, oferta e demanda. Entón, non é todo parte dos turistas. E tamén quero rematar a conclusión falando dun terceiro punto, que dixechedes que o turismo tamén podía cambiar a nosa cultura. Non creo que sea do todo certo, porque se ti vas a un sitio a facer turismo e vas a coñecer a súa zona, tamén interésate aprender sobre os seus costumes, os seus lugares, etc. Non creo que sea vir aquí para cambiar a nosa comunidade, por exemplo. Creo que é algo importante que nós tamén deixemos enseñarlle a xente que ven aquí a nosa cultura, que é moi certa. Entón, quero rematar esta conclusión que compartir e vivir. Moitas gracias. Os nosos compañeros comentaron que os residentes non se ven perxudicados por culpa dos turistas, pero imos poñer un vídeo que demostra o contrario. La alta que ven de peregrinos, para mí, no meu negocio, é contraproducente porque a xente marcha. Non quere, o xente do barrio, nese aspecto, cando xa está masificado, eles marchan porque non lles resulta cómodo vivir aquí. Hai unha parte da Rúa de San Pedro que boa parte da veciñanza xa considera como perdida en algúns meses do ano. E, desde logo, unha praza que está colonizada polas terrazas e que, se non houbera turistas, seguiríamos tendo praza. Para celebrar as festas nas plazas públicas, hai que lidiar moito para que tengas terrazas, por exemplo. Estamos supoñendo un modelo de cidade de barrio, a non supoñernos un modelo de obra, no todo caso dos concheiros, que no cruce, que non queremos. Porque entendemos que non se asusta a nosa necesidade como barrio. De feito, a idea era facer unha vía moi ancha, unha plataforma peonil de 7 metros de ancho, para que os grupos de peregrinos puderan transitar libremente. Unha obra que estaba planificada para 9 meses, a día de hoxe sigue sin estar rematada. É dicir, foron 2 anos e medio de tempo,
tivo un impacto negativo, pero altísimo a nivel de comercio, está tendo un impacto negativo non só durante a obra, senón posteriormente. E iso, en que medida pode afectar aos residentes? Bueno, pode afectar na medida que o barrio cada vez máis se vai especializando no turismo, non? Despois de ver este vídeo, xórdenos unha pregunta. Que é máis valioso? Manter Galicia como un destino turístico saturado ou preservalo para as futuras xeracións? Nós témolo claro. Consideramos fundamental atopar un modelo turístico sustentable que respecte o medio ambiente, a identidade cultural e a calidade de vida dos residentes e que busque o beneficio tanto aos turistas como a comunidade local. O reto está en equilibrar o crecemento turístico coa protección dos recursos e a conservación que fai única a nosa Galicia. Moitas grazas.